A Praza Maior, o epicentro das festas, recibiu a visita de máis de 20.000 persoas durante os concertos. Unhas 45.000 pasaron por Bispo Cesario e 10.000 asistiron á Batalla de Flores. Os datos oficiais hai que engadirlle un 25% de público renovándose cada hora. Pero a cita de maior éxito foi a de Iván Ferreiro con 3.566 persoas. Comenzamos polo que foron os actos na Praza Maior. O sábado, día 24, pregón máis Iván Ferreiro 3.566 persoas. O domingo, 25, con os puntos 1.267. O luns, 26, foi a Edad de Ouro do Pop Español con 3.506 persoas. O martes, 27, con Los Diablos, 2.293. O mércores, 28, con Burning, con 2.208. O xoves, 29, que foi Casade, Orquestrada, Sonoro Machine, con 903 persoas. O venres, 30, con León Benavente, 1.083. O sábado, un Carlos Gin, con 1.900. O Eno Festival vendeu as 400 entradas nos primeiros 20 minutos, conseguindo cheo. Ademais, os concertos da Praza de San Martiño e a do Ferro encheron a meirande parte dos días e as orquestras agruparon a unha media de 5.000 persoas. Temos que ter presente que houve días de auga e frío e iso tamén provocou unha merma no que foi esa asistencia. En todo caso, estes aforos son os máximos de persoas en momentos moi concretos. Quero dicir que estes datos habería que incorporarlle o que entende a organización un 25% mínimo de movemento de rotación. O Teatro na Rúa sumou máis de 6.000 espectadores. O espazo para bebés estivo ateigado nos dous pases diarios. E a posta polo microteatro na Sala Valente registrou cheos en 4 de cada 6 pases diarios. Por último, a valoración dos participantes do Street Food superou as expectativas e animounos a participar en futuras edicións.